Fin de semana marcada polos accidentes nas estradas. Un choque fronto-lateral en Lousame e unha saída de vía na G11 protagonizaron o traballo dos efectivos de emerxencias. Fin de semana de non parar para os bombeiros de Boiro na comarca. Entre as emerxencias máis destacadas salienta un accidente na autoestrada do Barbanza cun ferido trasladado ao hospital. Ocorreu á altura da parroquia boirense de Cespón cando o condutor perdeu o control do vehículo e bateu contra a mediana. Si foi un domingo marcado por accidentes de tráfico. O primeiro que tivemos foi ás 10 da mañán na autovía do Barbanza, dirección Ribeira, á altura de Cespón, un vehículo que chocou contra a mediana e a persona ferida foi trasladada ao Hospital do Barbanza polos servizos sanitarios. Non fixo falta cortar a autovía, simplemente che digo, foi un vehículo solamente que chocou contra a mediana e lesións leves. Pouco despois, os bombeiros tiveron que acoder á Avenida da Constitución, tamén en Boiro, logo dunha chamada alertando dun posible lume. Tiveron que derrubar a porta da vivenda para descubrir que unha pota quedara efectivamente no lume, tendo que retirala e comprobar os posibles danos no inmoble. Sobre as 21:10 da noite, no alto do Confurco, un accidente entre dous vehículos con varias persoas que foron feridas e que foron trasladadas ao hospital. Foi un accidente onde tamén colaborou a Garda Civil de Tráfico debido á zona que era, porque era xusto no alto do Confurco onde se confluyen varias estradas, e hubo que limpar a estrada debido aos restos que había de aceite, bueno, e restos dos vehículos accidentados. Tamén na tarde do domingo, dous vehículos bateron un contra o outro no lugar do Confurco, en Lousame. O 112 Galicia deu aviso ás 9:08 da noite, alertando do accidente entre dous vehículos e da presenza de varios feridos. Ningún deles revestía gravidade, pero foron todos trasladados a un centro hospitalario. Tivemos un incendio urbano sobre unha e 10 da tarde nunha vivenda nun terceiro piso na Avenida da Constitución. O aviso foi do 112 de que unhas persoas que vivían enfrente vían salir fume por unha ventana. Desplazouse unha actuación de bombeiros de Boiro ao lugar. Ao chegar ali comprobaron que efectivamente saía fume. Non había ninguén na vivenda, hubo que romper a porta para acceder á mesma, evidentemente coa autorización das autoridades da policía local neste caso. Era o que había, estaba ardendo, era unha pota que estaba ao lume, e por eso salía tanto fume. E nada, apagouse, retirouse a pota que estaba ao lume, e ventilouse a vivenda, e nada máis, non houve que lamentar danos persoais.